Il faut que j'aie l'air normal. Nous devons tous nous conduire comme des êtres normaux. Tiña que facer a cea hoxe e non a fixe. Tiña que dicir quéroche e non o dixe. Cando comece outro día darei a volta á tortilla. Tiña que chegar ás 10 e son as 11. Tiña que frenar ao ver os coches facer luces. Mañá será diferente, confíe, señor axente. Teño un plan a ment, teño un plan a ment, teño un plan a ment, teño un plan a mente. Tiña que sair cos nenos, pero chovía. Miramos dibuxos todo o día. Mañá iránse as nubes, subes e baixas, baixas e subes. Tiña que madrugar pra chegar temprano ao traballo e foise todo ao carallo. Mañá será diferente, claro que sí, xefe. Teño un plan a mente, teño un plan a mente, teño un plan a mente, teño un plan a mente. Tiña que facer un disco de rap, creo. Chegou na época do trap. Mañá cambiarán as modas, fai o que che mola. Tiña que escribir máis e con máis sentido, variar os estilos, deixar de facer ruido. Mañá aprenderei a tocar a gaita, mañá podrás bailar. Teño un plan Je a ne mente. crois pas au destin. Et je refuse de chanter. Bon, tu as gagné, j'abandonne. Je chanterai, je chanterai, je chanterai. Esa vella non hai quen a ature. Esa vella non vale pra nada. Esa vella non hai quen a ature. Como dis? Esa vella non vale pra nada. Como? Esa vella non hai quen a ature. Non. Esa vella non vale pra nada. Es unha lurpia. Non sabes que non hai ninguén insustituíble. Ti és tan sustituíble coma min. Que ben cheira a fosa do Purrín, que ben cheira a fosa do Purrín, que ben cheira a fosa do Purrín. Comparado a ti, que doado é entender o mandarín, que doado é entender o mandarín, que doado é entender o mandarín. Comparado a ti, miña xoia, con que te hei de comparar? Como a ti non vi ninguna, nin na terra nin no mar. Vaiche boa. Está feo chamarlle vella a unha persoa. Pero é verdade, es unha vella. Voume anoxar. Que elegante é foder en calcetíns, que elegante é foder en calcetíns, que elegante é foder en calcetíns. Comparado a ti, que racional empezar polo fin, que racional empezar polo fin, que racional empezar polo fin. Comparado a ti, miña xoia, con que te hei de comparar? Como a ti non vi ninguna, nin na terra nin no mar. Vaiche boa. ใครเคยรู้บ้างไหม ดังไฟเย็น ที่ล้อมใจให้แสนรัญจวน Como dis? Encontrámonos na cola do paro. Conquistou a cor do topeo branco. Para mí foi como un faro, como di o meu veciño de Franco. Cando diches a volta, cagueime na hostia. Imaxineinos facendo un unión da ostra. Saiches e cruzáronse as miradas. Que guapa es, condenada. Sentime raro ao coller o autobús. Non podía deixar de pensar no teu cu. Cheguei a casa, o corpo en chamas, e fun pra cama aínda quente como a brasa. Será polo peitado, será polo delgado, será por querer estar namorado. Non sei que pasa, pero sei que non ata pedín axuda nun foro. Soldade 2.0. Soldade. Podo conquistarte, invitarte aos mellores restaurantes, levarte pra casa, tomar a última copa, ver o que escondes baixo a roupa. Pasaron días pensando en ti, sen sair, sen dormir, sen sequera vivir. Todo era hostil, todo era gris, a síndrome dun xaponés en París. Creo que me estou volvendo tolo, desexo todo, xa non controlo. Soñei co mar tantas cousas fermosas, di o peixe nunha poza. Será polo estado ou pola condición, será por ter medo a que digan que non. Non sei que pasa, pero sei que non. Oh no. Ata pedín axuda nun foro. Soldade 2.0. Soldade 2.0. Soldade 2.0. Erro, erro, erro. Tardei en escribir esta canción, non era a miña intención. Taba no balcón botando fume sen paixón. Xa sabes como son, tiña que facelo, pero con xeito. Unha tatuaxe no peito, non daba feito, non daba claro. Non entraba o carro, foi difícil empezar sin cagarse en Deus. Por levarse un dos meus, estaba feito un toxo, dábame todo noxo, vía todo negro, cos ollos roxos. Fixen o camiño a modiño, con pan e viño, pasiño a pasiño. Derrumbeime ao pasar pola cadeira, alí deixei a pena, amigo. Amigo. Teño que seguir, é cho que hai, que che vou dicir? Gardo secretos si non sería coma levar a falda ras da cona. As bágoas pasan como as modas, deixan o campo limpio como as olas. Sigo sendo o mismo, ou iso creo, bótoche de menos como pelo. Gustaríame volver a facer vídeos, presentarte a muller e os fillos, bañar no río, andar na moto, ser un crío como nas fotos. E ti que dis? Como ves? Pensas que podremos tomar leite outra vez? Non sei, creo que acabei. En paz descansei, amigo. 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 Actúo coma se nada pasase. So indiferente, ignorando a xente. Sobre espazo nesta mente. Sinto frío ata nos osos. Aperto os puños e pecho os ollos. Que máis podo facer? Canto máis podo beber? Pra facerme bailar terás que apuntarme os pés. Pa facerme bailar terás que apuntarme os pés. Pa facerme bailar terás que apuntarme os pés. Pa facerme bailar terás que apuntarme os pés. Non me adapto nin encaixo, nin pa arriba nin pa baixo. Non te acerques, vete bicho vete. Berro de pé sobre a lúa do retrete. Estou no fío, me fío. Non me digas nin pío. Isto non é o que parece. Vexo sangre e merda na parede. Lévame pra casa, aquí non fago falta. Ben sabes de que se trata. Tu cara te delata, de peixes e de latas. Déixame ver, sentir placer ao ver este inferno arder. Creo que perdín a fe. Non busco amistad con pai, pai. Socializa cata puta nai. Pra facerme bailar terás que apuntarme os pés. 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 Human beings. Human beings. Yes, sir. Don't touch anything. People of Earth. People of Earth, attention. People of Earth. People of Earth, attention. 2, 2, 1. Torre de control pra oficial Bryce. Toma as pastillas polo casco e dalle gas. Empeza a conta atrás. Motores encendidos. Verifica a combustión e que Dios sexa bo contigo. Torre de control oficial Bryce, amigo. Parabéns, conseguíchelo. Cambia os canais, todos falan de ti. Preparen confetis, é o momento de sair. Oficial Bryce, a torre de control informou. Portas abertas, primeiro paso. Carallo, floto dunha forma peculiar. Podo observar as estrelas por detrás. Aquí estou, sentado nunha lata, tan lonxe do meu planeta. A terra vese azul e delicada e non podo facer nada, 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 facer nada. Attention. Facer nada. Attention. Attention. 2, 2, 1. Respiro completamente perdido, pero sinto moi tranquilo. Creo que a miña nave xa coñece o camiño. Dille á miña esposa que a quero moitiño. Torre de control oficial Bryce, perdemos a señal, algo está a fallar. Pódennos escoitar, oficial Bryce, pódennos escoitar. People of Earth. Attention. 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 De pé frente á playa do Altar, pasaba horas mirando máis alá. Xa non se comentaba nada máis. Estaba espido como pariu a súa nai. Non falaba nin galego nin nada. Non quixo nin comer empanada. Xa non sabían que decir ou pensar, tampouco que lle ían a brindar. Noite tras día non se movía, miraba o mar todo o día. Marchará cando acabe o verán, pensaban, pero nada demoraba, casa cola ben parada. De pé frente á playa, non lle importaba nada. De pé frente á playa. Un día entrou un neno na taberna. Estaba nervioso, tremíanlle as pernas. Dixo que vise o estranxeiro saltar no mar. Non deixou rastro, todo quedou sen explicar. Axiña empezaron os rumores, cada día máis, cada día mellores. Que si era neto de Neptuno, medio peixe, medio home, ou estaba escondido en San Cosme. O misterio resolveuse o fin de agosto, cando apareceu nas redes o seu corpo. Foi unha gran decepción para todos. Rendéronlle homenaxe ao seu modo. De pé frente á playa, non lles importaba nada. De pé frente á playa. De pé frente á playa, non lles importaba nada. De pé frente á playa. Temos unha chamada que queren falar contigo. Hola, boa tarde, con quen falamos? Saúdo Xurxo, saúdos Paco. Impresionante esa voz que te delata. Estamos a falar con Xermán Viluba, tamén coñecido como Cimer 103. Terra aquí en Lourenzá. Efectivamente, impulsor da Liga Galega de Billarda e que, en fin, que supoño que estás conmocionado, non? Mafia de Lourenzá e mafia de Villapol xa, Paco, estou impresionado. Nada, que estaba escoitando esto e bueno, cando dixeste ese tema de Lourenzá, bueno, de aquí xa saliron foi moitos personaxes míticos, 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 míticos. Jesus revela: o verme está na fruta. O torturador do judeu está na fruta. O espírito de profecia. Sono figlio de Don Ramón, heredei a empresa aprendín do mellor. Son a nova xeneración, baixo a carteira tamén teño un corazón. Son a quinta estación, na que o castaño transfórmase en bastón. Sono fillo dun león, rei da selva aos 30, intento cabrón. Son o brillo do cañón, son tradición de traición. Hoxe teño unha misión, vengar o antigo patrón, nin olvido nin perdón. Não há mais tempo. O verme está na fruta. O fim está perto. É iminente. A colheita está madura. O verme está na fruta. Sono fillo de Don Ramón, creo que por fin topei ca solución. Sono vengador, o meu produto é o fruto da extensión. Son a contaminación, cos vermes non se pode ter compasión. Sono pulverizador, 2000 homicida extra, sen opción. Sono o recordo de Ramón, desa maldita mazá que o matou. Sono gañador, adeus, teño un imperio en construcción. Não há mais tempo. O verme está na fruta. O fim está perto. Atascadas, xa cuarta vez en 3 semanas. O fontaneiro guiado polo olor abre a fosa e berra con terror. Na merda flotaban fragmentos de osos e carne humana, menúa salvaxada, en fin. Todavía non viran o que había no xardín. Cando chegaron os axentes, registraron a casa correspondente. Contáronlle ao dono da drenaxe e confesou todo sen maquillaxe. Nunca lle gustou a soedade. Mataba xente para guardar a súa amistade. Dormía con eles, era atento e delicado logo. Despedazábas e gardabas no armario. Entre o lixo atoparon máis corpos, amantes de antano bastante descompostos. Baixo a cama, co seu pixama, nunha pota con cebola e cenoria. Total, máis de 15 mozo vagabundos. Fuxiron poucos, foi rotundo. Quería que o amor durase máis dunha noite romántico. Amaba a sala da morte. Dixo que estaba arrepentido. Fixo para guardar o ser querido. Contouno todo con detalles de apellidos. E tan tranquilo quedou detido. Nunca lle gustou a soedade. Mataba xente para guardar a súa amistade. Dormía con eles, era atento e delicado logo. Despedazábas e gardabas no armario. Na súa ética, na súa moral. É un chiste malo. Esquécena co primeiro sinal de problemas. Son bos ata onde o mundo lles permite selo. Voucho demostrar cando non haxa comida. Esas persoas civilizadas hanse comer entre elas. Eu non son un monstro. Son un adiantado ao meu tempo. Attendez, maître. Ça pourrait bien être dangereux. Passez devant. Seguro que quedaches con fame. Se queres fágoche un bistec, ben che cabe. Ti aproveita hoxe, mañá quen sabe. A xente nova é como a leña, veña home veña. Escoita esta vella, como amo demo, este neno ten anemia. Que sabrán os nutricionistas? Nada. Ti recorda, tes que encher ben a tripa e leva a roupa interior limpia. O amor é importante, pero non enche a panza. Proba cas fabas de Lourenzá. Que tes? Se non che gusta ponlle sal. Cala, mentras falas non comes. Deixas sobras non podes. Ti comigo non xogues. Cala, mentras falas non comes. Deixas sobras non podes. Ti comigo non xogues. Concéntrate no plato, estás feito un gato. Non vas a topar gata con este corpo fraco. Sigue os consellos e bota máis caldo. Neno, para boa colocación. O estudio é bo, pero é mellor un bo xamón. Ti es listo, valdrache cun lacón. Recorda, pechar ben o galpón. Non te fíes da xente, son pementos de padrón. Polo pan baila o can esta canción. Comer e rañar, todo empezar. Beber e bailar, costureiras en dedal. E antes de bañar, un par de horas a esperar. Cala, mentras falas non comes. Deixas sobras non podes. Ti comigo non xogues. Cala, mentras falas non comes. Deixas sobras non podes. Ti comigo non xogues. Acabaches, quedaches como un pepe. Que ben. Pois aquí tes o postre e as gotiñas de agardente pro café. Que fas? Tes que probar licor da casa. Tranquilo, do chan pa baixo non pasas. E non fai falta dar as gracias. خونه کرده دوتا چشمون سیاهه. Como un anxo e recitaba poesía. El berraba nun micro, dicía cousas que ninguén entendía. Ela bailaba sempre en ritmo, sensuais coreografías. El tomábase uns litros, titubeaba e caía. Ela desfilaba en pasarelas, namoraba a clientela. El era feo como o cu dunha vella, agradable como unha dor de muela. Ela repetía o que lle escribía, mentras el componía himnos á antipatía. Ela ganaba ben a vida, iba á última moda en boa compañía. El non tiña ni un peso, iba sempre só e de calquer xeito. Outra xente, outras vidas, realidade e fantasía. E ti que farías? E ti que farías? Ela estaba nas portadas das revistas e posaba de modelo en galerías e rexeitaba calquera fotografía, só tiña unha feita na comisaría. Ela loitaba con filosofía por cosas bonitas como a ecoloxía. Ríase de todo, facía o que quería, pensar no fin do mundo costáballe alegría. Ela pechou a porta da casa, botou a falta, soltou barriga, sacou as canicas de entre as pernas e meteu unha raia nas cavernas. Ela abría a porta pesada da taberna, limpiou as mesas, prendeu as linternas, pensou na súa ex, sentiu melancolía, máis que nada por non ver a súa filla. Outra xente, outras vidas, realidade e fantasía. E ti que farías? E ti que farías? Outra xente, outras vidas, realidade e fantasías. E ti que farías? E ti que farías? Y aunque esto parezca sacado de una película, ocurrió en la realidad. Han burlado los dispositivos de seguridad y han hecho un robo millonario en horas de la noche y madrugada en la parte del sistema en nuestro país. Sair da cama, poer a roupa, coller a plata, sacar o cu da casa. O plan é simple, 1, 2, 3, 4. Segue os pasos, non fagas o parvo. Pensa ben, o teu non é o traballo. Poderás mandar todo ao carallo. E se hai fallo, pois acto, non te botará de menos nin o gato. Están dormindo, baixa discreto, sen ruido. O crimen perfecto. Colle a roupa e o maletín, sai correndo. Catro pasos simples, é un plan tremendo. Es impresionante, no se había visto en muchos años la manera o la creatividad criminal para actuar en un robo millonario. Ingresan caminando a una agencia bancaria, roban y salen por la misma puerta donde ingresaron caminando. Abordan un vehículo y escapan. Qu'est-ce que tu dis, Jack? Je crois tenir une piste. Il faut que je le trouve. Tony, fais bien attention. Ne prends pas de risques. Écoute-moi, Jack. Il faut que tu restes calme. T'inquiète pas. Je sais comment lui faire payer ses crimes. Xa estarán despertos buscando inquietos o maletín. Cando vexan que fuxín, fixo virán a por min nin caso. Teño que guardar a mente fría. Foi unha putada, pero cambiarame a vida. Os colegas veñen e van. Fixo que tamén tiñan un plan. O meu era mellor, así é o xogo. Quixera crelo, pero non podo. Por onde vamos? Polo paso 5. Non cagala, paro, poño cinto. Dirección ao Irán pra facerme olvidar. Son un xenio do mal, saio da xeneral e vexo un par de axentes. Poño intermitente e cara de inocente. De repente vexo un coche vir de frente. Paso 6, evitar o accidente.